Xa hai preto de 200 inscritos para a andaina 50K Concello de Ribeira que se celebrará o 2 de setembro. O percorrido consta de 2 bucles con saída e chegada no Polideportivo da Fieiteira. Nós seguimos intentando manter a distancia de 50, aínda ca posibilidade de ao pasar por o quilómetro 28 volvese a pasar por o centro neurálxico, por o Polideportivo da Fieiteira, entonces hai a posibilidade de abandonar. De todos os xeitos, o noso planteamento é de 50 km. De feito, se mantén un único precio para facer a andaina dos 50 km e logo, pois, cada un pode dosificar os seus esforzos como poda, non? Deste xeito, pois eso, temos un primeiro recorrido de 28 km e outro posterior, un segundo recorrido de 22. Un bucle, non recorrido. Os recorridos, como decimos, son os dos 50. Como novidade, este ano non se repartirán envases de plástico nos puntos de habituallamento, polo que os participantes deberán portar unha cantimplora para encher. Tamén como novidade para dar unha menor pegada ecolóxica, os participantes teñen que traer un bidón ou cantimplora e un vaso, porque nos 6 puntos de habituallamento que vai a ter a andaina, donde se vai a dar bebida e máis comida, non se van a dar nin botellas de plástico, nin vasos de plástico. A proba forma parte da Liga Galega de Sendeirismo que se ven de poñer en marcha este ano. Está encadrada na primeira Liga de Sendeirismo da Federación Galega de Montañismo, da primeira Liga Galega, na que participan 16 andainas. Esta será a 12ª andaina deste ano. Andainas que van dende 25 km hasta 50, incluso temos unha de 100 km. Ademais de promover a práctica deportiva e hábitos de vida saudables, este tipo de eventos favorecen a dinamización económica do Concello e de toda a comarca a través do turismo deportivo.